Comeza a tempada das cestas de Nadal e saiban que se gañan unha cesta nun sorteo teñen que tributar por elas na renda do ano que ven. Nadal hai moitas e de importes dispares, desde as clásicas de licores, embutidos e turróns a ostentosas cestas que xeran ringleiras. Unhas e outras representan, a ollos de Facenda, unha ganancia patrimonial que debe incluirse na declaración da renda. O sea, algo extraordinario que ganas tú aparte, entonces es un ingreso que tienes que declarar, como los bonos concilia, como esas cosas. O calquer cesta, eso sí que non o sabía. As pequenas tamén de estas de que normalmente que venden nos bares, pois sí que non, la verdad que non o sabía. Ostras, pues qué bien que non me haya tocado, porque entonces ya vendría Hacienda a buscarme. Tamén as cestas que as empresas lles regalan aos seus traballadores polo Nadal deben pasar por nómina, inclúense como renda en especie e aplícanse as retencións correspondentes en función do salario do traballador. Na nómina se ten que incluir o concepto de renta en especie, cesta ou como lle queran chamar neste caso na nómina, e automáticamente se van a aplicar unha retención que corresponda. Pois en persoas será do 15, outras do 19. Pues es verdad, pues sí que mi padre siempre regalaba una cesta y un 10º de lotería. Eso tamén. Pois entonces o que faremos será unha cena, unha comida ou algo, pois é que nos quede dentro non ter que declarar, entonces. Yo ojalá tuviese muchos rendimientos de trabajo y pagase muchos impuestos, porque querría decir que gano mucho dinero. No tengo esa suerte. O fisco tamén se interesa polos organizadores dos sorteos. Se obteñen beneficios, deben declaralos. Só quedan exentos os sorteos con fins educativos, benéficos ou festivos, como as rifas que venden as comisións de festas, ata un límite de 12.000 euros. A lei o que nos dice que se supera os 12.000 euros en venta de billetes, temos que pagar a taxa. O tipo gravamen é do 20% do recaudado, de acordo? Imaginémonos pois, que recauda 20.000 euros, pois, o fisco chega e establece que hai que pagar, pois, neste caso, pois, 4.000 euros. Capítulo aparte son os requisitos da Lei do Xogo, que obriga a comunicar os sorteos con 30 días de antelación e a pagar unha taxa de 100 euros para tramitar o permiso. Razóns, quizáis, polas que cada vez hai menos establecementos que se animen cos sorteos.